Este é o momento no que simbólicamente, cunha apreta de mans, o alcalde de Rianxo, Adolfo Muiños, traspasaba o mando da presidencia da Mancomunidade Barbanza Arousa ao seu homólogo, o rexedor pobrense Xosé Lois Piñeiro. Na sesión a que asistiron 3 dos 4 alcaldes que integran a entidade, coa ausencia do rexedor de Ribeira, Manuel Ruiz, serviu tamén para facer balance do traballo realizado ao longo do pasado ano 2021, que xira principalmente ao redor de 2 elementos primordiais: o Camiño de Santiago e o proxecto da Idade de Ferro a desenvolver da man da Deputación da Coruña. A orixe, polo tanto, o Camiño de Santiago, Xacobeo, é un eixe de traballo da nosa mancomunidade xunto á sinalización do trazado do camiño. Outro elemento tamén fundamental, un segundo, é que se realizou a primeira xuntanza do Consello de Dirección do que está chamado a ser tamén un proxecto compartido e común de desenvolvemento turístico, neste caso a través do que é o proxecto Idade do Ferro en cooperación coa Deputación da Coruña. Un proxecto que tamén levará un investimento de aproximadamente 500.000 euros ao longo destes anos e que conlevará a posta en valor tamén sinalización e establecemento de liñas de traballo en 4 elementos castrexos dos concellos de Arousa, de Barbanza Arousa. Os retos para este 2022 serán moi semellantes, cunha liña continuista. A Mancomunidade enfoca este ano con optimismo, á espera de que mellore a situación epidemiolóxica, o que permitirá impulsar de novo o sector turístico da zona, aproveitando tamén a celebración dun segundo ano xacobeo. Enfocámoslo con este ano un pouco de ilusión e esperanza, non? Se nos despertamos coa noticia de que hai países europeos que xa eliminan calquer tipo de restricción, esperamos que sexa unha boa decisión e que poda ampliarse ao resto dos estados da Unión Europea e do mundo, e, polo tanto, se rexurdir con máis forza do turismo na nosa zona ten que ser importantísimo. O camiño, que teño que mencionalo, temos que sinalizalo, temos que marcalo, temos que poñelo en valor, temos que dalo a coñecer, xa o estamos facendo a través das visitas de persoas prescriptoras que son referentes no camiño, que o coñecen e despois o espallarán. Temos que aproveitar esa visita masiva de turistas que chegan a Santiago e temos que ser un polo de atracción para que veñan a nosa comarca. Eso é sempre un objetivo que nos marcamos. Todo isto sen esquecer a aposta polo deporte ou turismo náutico, así como tamén seguir impulsando a promoción do destino Barbanza Arousa a través de convenios como o asinado coa empresa Interrías.